Un día, na de Puente. Despois foron 3 días seguidos na de Puente. Plantaban o lume nas palmeras. Despois, o Antonte foi aí abaixo nun que lle chaman o de Santiago, unha lei. E despois xa foi na parte esta daqui, primeiro abaixo e despois allá arriba. Dende hai varios días, os veciños da rúa Tetuán e da zona Virxe da Cerca viven atemorizados ante o perigo de que o lume chegue ás súas vivendas. Ata en 4 ocasións, o último deles na tarde de onte, tiveron que chamar aos bombeiros para que acudisen a sufocar as lapas. Todo apunta a que os lumes son claramente intencionados. Aquí ninguén ten idea de que non sei se a policía terá, se non, aquí nos veciños non temos nada de nada. Non temos, pero nin puñetera idea, nin creo que ninguén con 5 sentidos queira facer eso. Porque non é o peligro das casas, é da xente. Porque somos xente pobre, e se nos queiman o que temos, a ver que facemos. Sí, levamos varios días con ali abaixo, aqueles arboliños están ali abaixo, pero ali prendeu por 2 veces e non apagaron. E despois empezou aquí nestes ramallos de aquí. E o Antonce empezou aquí e apagaron-nos. Bueno, veño a bomba do ayuntamiento e os veciños tamén axudaron a apagar ali. Pero onte prenderon aquí outra vez. Os veciños culpan tamén en parte o Concello desta situación por non obrigar aos propietarios destas parcelas próximas ás vivendas a mantelas en bo estado e libres de maleza, co conseguinte perigo que isto supón, aumentando o risco de incendios. Fomos avisar xa 3 ou 4 veces, aquí non fan casos, non sei se non fan caso, o alcalde díxome que mandou as notificacións. Eu non sei se as mandou, se non as mandou. Aquí estas hortas estaban un pouco abandonadas, por exemplo, esta de aquí de abaixo tamén, pero agora pasaron o trator, eso está xa limpia, xa non nos preocupa tanto, estamos bastante porque, claro, non viñan a limpiar. A Garda Civil e a Policía Local intensifican estes días a vixilancia na zona para tratar de dar co paradoiro da persoa autora dos feitos.